Bueno, a verdad é casi presentarme xa é perder o tempo. A maioría de vos, algúns eu creo que só vos faltou verme nacer e algúns incluso eso fixeron, co cual non ten moito sentido. Eu o primeiro que teño que dicir é facer un agradecimento á Fundación Espomar por terme permitido sentarme aquí, por terme permitido dirixirme a todos vos. E decía antes Chema que eu casi son da casa, decía porque era de San Ciprián, casi son da casa, pero bueno, cas horas que levo botado por aquí, casi podía pedir xa a nacionalidade porque eu creo que me dan. E xogar na casa ten dous inconvenientes, un que te conoce moi ben, co cual sabe moi ben cando está mentindo, e eu como non quero, nin pretendo, nin me enseñaron a mentir, non o faigo. E o segundo, porque aquí algún conóceme tamén, que hasta se me nota cando digo con convicción ou sin ela. Desde logo, decía ontes Torcuato que unha dos privilexios que tiña el de dedicarse ao mar e a sorte que podía ter de dedicarse ao mar era que seu pai foi mariñeiro e sabía perfectamente o que se cocía en un barco, porque o tes o vives todos os días. Eu sempre digo que tiven a sorte de andar ao mar, e para min foi un privilexio, porque foi unha maneira de aprender, e seguramente foi onde máis aprendín. Digo isto tampouco sin chegar ao extremo, porque ás veces hasta penso que son un pouco masoquista, porque a mí levaron a primeira vez a Gran Sol por aprobar todo. Como fun bueno, aprobei todo, estudiei moito e me apliquei, de premio levaronme unha marea a Gran Sol. E eu de incauto piquei. E o problema non é que picar, é que volvín. Pero bueno, digo moi honrado e totalmente satisfeito daquelas experiencias, porque eu creo que foron as máis gratificantes que tiven na miña vida laboral e incluso das máis que tuve na miña vida personal. Decía isto, tamén agradecemento á Fundación Espomar, porque por primeira vez non nos chaman expertos. É unha palabra, primeiro, que non o son, e segundo, que aborrezo, porque, como dicía Salvador de Madariaga, un experto é aquel que vai sabendo cada vez máis sobre cada vez menos e acaba por sabelo todo sobre nada. E entonces non pretendo ser tampouco desos, ni moito menos. Pretendo vivir no mundo real, no mundo que pisamos todos os días, no mundo que ten problemas e no mundo que, desde a administración, neste caso, que é o que me toca vivir agora, pois pretende poñerlle solucións. E decía isto tamén porque cando falo do sector pesqueiro e na Consellería conóceme ben, tendo a falar en primeira persona de plural. Somos nosotros, además digo nosotros como os da Mariña, e nosotros somos o sector, porque tamén o contacto diario que me permite ter todos os días. Eu sempre digo que eu non desconecto do sector porque evidentemente hasta cando veño para a casa teño o sector na casa, ou se non está o sector na miña casa vou eu á casa do sector, co cual para min é sumamente positivo. E decía que como forma parte do sector, eu creo que tamén hai que dicirlle ao sector cando fai as cousas ben. Dicía ontes Pepe Valle que aquí normalmente viña a xente, subíase aquí e lle reñía, e evidentemente hai xente que che dice as cousas que faz ben, que faz mal, pero agora que o vexe acompañado do seu fillo, pois estou seguro que se moitas veces de pequeno non lle reñira e non o castigara, pois hoxe non sería a persona que é. E entón tamén, ás veces tamén fai falta, como dicía Ernesto antes, a hora de dispoñer a normativa. E digo isto porque sempre acostumbro a dicir unha cousa, e é que cando as normas van un pouquiño contra o pelo, eu sei que son difíciles de aceptar, pero tamén digo sempre que en popa vaise moi ben sempre, o problema é que nunca chegas a ningún sitio. Va sempre pa onde te queira levar o vento. E incluso, cando se pon moi malo, nin dá revirado. Co cual, estamos falando dun problema. O mellor é mellor poñerse de proa un pouco para coller mellor e vir en popa. E iso tamén é verdade. Creo que non contei ningunha mentira. De momento vou cumplindo. E digo isto porque antes falabas aquí, e decía Chema con bon criterio, cal é o futuro da pesca galega? E eu digo sempre que o futuro da pesca galega é seguir pescando.
non é por nada, pero se o levamos facendo 3 ou 4 mil anos, por facelo outros 3 ou 4 mil anos non creo que pase nada. E a nosotros tocounos unha pequena parte do que máis ou que menos 40, 50, 60 anos vinculados a este sector. Algúns levamos menos, esperamos chegar aos 50 ou 60 anos e retirarnos isto. Pero digo eu porque antes tamén facía a Chema unha reflexión e decía que non sabía se estábamos en crisis ou en cambio. Eu sempre son partidario de que estamos nun cambio profundo, sempre. Vivimos nun continuo cambio. Non sería así se non fose o mar, porque o mar é evidentemente un medio, e conoce ben Francisco, desde o punto de vista biolóxico, un medio cambiante, e nós temos que cambiar canda él. E porque, ademais, antes só tiñamos que controlar máis ou menos a variable mar, e agora tamén temos que controlar a variable mercados. E tamén son variables, co cual estamos facendo xa un malabarismo con dúas pelotas, e ainda encima, normalmente, os políticos, aí sí que é verdad que temos que reconocelo, nos empeñamos en poñerlle outra pelota máis. Entonces, sí que é bon que aprendamos a xogar con ese cambio. E digo por qué. Se un se para a pensar nos barcos que había no Porto de Burela no ano 97, dase conta que evidentemente faltan barcos con relación aos que había no ano 2013. Se un ve as cifras de desembarcos, resulta que se desembarcou máis no ano 2013 que no 97. E temos unha contradición nas cifras, ademais, que dicía un bon amigo meu que lo medible non é opinable, e tiña toda a razón do mundo, sendo de letras ainda encima, pero iso que é medible non é opinable, cambiou, evidentemente. A peor ou a millor, non o sei, cambiou a diferente. Cambiou a diferente, porque desde logo, se alguén me pregunta se é mellor o mar de hai 30 anos ou o mar de hoxe en día, en cousas é mellor, en cousas é peor, co cual facer unha balanza ás veces é complicado, non? E digo isto porque levamos, decía o Pepe tamén, levamos 21 anos vindo aquí e todos os anos traemos problemas, evidentemente, porque do bon xa falamos por aí cando nos juntamos nos bares, cando nos vemos na calle, evidentemente o bon xa o comentamos noutros foros. Aquí vimos falar de problemas e intentar poñerlle solución, que non sempre é fácil, porque non acertan nin os médicos e levan tamén moitos anos analizando un ser que só se move, que é a persona. Para canto máis temos que analizar todo o mar. E nesa mala saúde de ferro que ten a pesca, que podemos facer para salir deses problemas? Evidentemente, recollo unhas palabras de Torcuato que hoxe dicía, recollía moi ben a prensa nun lice informativo, que dicía: temos que traballar xuntos, sector, administración, con lealtade, pero xuntos. E iso é fundamental. E eu poño aí, non o digo eu, é dicir, non inventei eu, nin teño a patente, porque evidentemente se non vendería a bon precio, pero non a teño. Isto xa o decía hai moito tempo un señor que se chamaba Henry Ezkovic, que era a triple hélice, neste caso a triple hélice de sector, administración e científicos. E digo sempre, cando se me pon a situación de que os políticos ou os científicos podemos estar moi lonxe do sector, evidentemente ás veces sí, pero non tanto, porque cando nos juntamos vemos que non estamos tan lonxe. E digo isto porque hai pouco tiña a honra tamén de participar nun grupo, xunto cun grupo de personas da Fundación FREMS da Coruña, da que está aquí o seu presidente, Severino Ares, e nos sentábamos en torno a unha mesa e había máis xente tamén que está hoxe tamén nesta sala, e había científicos, políticos e sector. E dali é curioso, pero discutimos moi pouco e a maior parte do tempo estuvemos de acordo. E é máis, hasta sacamos conclusións positivas para traballar. Co cual, moitas veces temos que romper eses clichés que temos feitos de que os científicos non entenden aos pescadores, os políticos non entenden aos pescadores e ás veces os políticos non entendemos aos pescadores. Non é verdade, non é verdade. Estamos moito máis cerca, Francisco acaba de dicir claramente. Non estamos tan longe. O que diferimos ao mellor é na velocidade, como decía Ernesto, de poñerlle remedio. E ás veces todos temos que asumir tamén a nosa parte de culpa, evidentemente. Digo isto porque agora que Ernesto disertaba moi acertadamente sobre o principal, sobre a Madre Cordero, para min da nova PCP, que é o asunto dos descartes, que é o que temos?
É dicir, evidentemente, nos practicamos unha pesquería que está rexida por unha política común de pesca desde que entramos na Unión Europea e non nos podemos sustraer a ela. Podemos nos sustraer, pero con todas as consecuencias, claro. Un mercado común, que é o noso mercado, unha serie de axudas, que tamén as temos, están aí, nas podemos olvidar, e unha serie de condicionantes para ben e para mal que naide diría se é bon ou é mal, porque se tamén teríamos que pensar se poderíamos acceder a certas aguas de certos países se non estuéramos na Unión Europea. Eu dudoi. Personalmente eu dudoi. Agora ben, que sucede aquí? Evidentemente que se nos poñen nas mans unhas ferramentas para traballar, unhas ferramentas que intentamos modificar todos os países, como dicía Ernesto, ali todo o mundo, aquilo un pouquiño un mercado persa, dito sin ánimo ofensivo, senón que todo o mundo vai ali cos seus intereses, pon de riba da mesa e non é fácil ás veces volverse. Eu sempre digo, e o comparo, e ademais en Galicia isto enténdese perfectamente, que facer unha norma ou decidir os taxicuotas é como facer unha concentración parcelaria. Talmente. Desde que sacas os marcos, todo o mundo a querer, a miña parcela era máis grande, a miña parcela era máis cativa, a miña parcela daba máis, a miña parcela estaba menos costenta, a miña parcela estaba cerca do río, todo o mundo ten a súa parcela. E evidentemente, desde que moves os marcos, tens que aceptar que podes perder, que podes ganar noutras cousas, pero que todo o mundo ten que ganar e perder algo, porque desde o momento que te sentas nunha mesa de negociación, sempre perdes algo, tamén podes ganar. Ahora, se te sentas ca pretensión de solo ganar, tú non vas a negociar, tú vas a impoñer, e iso, desde logo, nos mundos de hoxe non comulga todo o mundo con eso, afortunadamente tamén. Digo isto porque nesa flexibilización que decía Ernesto, cando decía todos estivemos de acordo nese loable obxectivo de reducir os descartes, evidentemente, pero tamén todo o mundo traballou para meter o seu matiz á hora de flexibilizalo. E digo isto de flexibilizalo para que tuéramos en conta que isto ten que haber un equilibrio entre ambiente, sociedade e economía. E digo porque naquel primeiro momento o libro sacaron, a comisión saca un libro verde e efectivamente, e antes Torcuato dicía que había que ler moi ben os considerandos, non, hai que lerlo desde antes, desde o mismo título. Libro verde, evidentemente, pero despois hai que ir metendo unha serie de condicionantes, que iso tamén é así. E ás veces pásanos nunha casa que desde a primeira vamos a reformar a cociña e desde o que temos pensado dun principio ao que nos sale ao final é moi diferente, evidentemente, porque vamos vendo cousas uns e outros e porque chas fan ver tamén uns e outros, pero iso é así e vai non seguir sendo sempre. E digo que nesas ferramentas España e particularmente Galicia, que además tiña unha postura única nesa reforma xurdida dun dictamen do Consello Galego de Pesca no que tuveron participación activa xente que tamén está hoxe nesta sala, pois nese dictamen nosotros éramos moito máis ambiciosos en certas cousas e evidentemente tamén nos queríamos quedar máis cortos en outras. Evidentemente tamén che veñen outros estados con outras cousas diferentes e ademais agora tamén che veñen os europarlamentarios nese proceso de codecisión que tamén traen outros intereses e outros puntos de vista. E deso sale esta PCP que evidentemente pois danos unha serie de ferramentas e de ventaxas comparativas que para min tamén temos que aproveitalas. Esa regionalización da que falaba Ernesto a hora de tomar decisións, esa mellora dos datos técnicos e científicos do que falaba Francisco, que é bon telos para dicir mellor, canto mellor conoces un tema, mellor decides, eso é impepinable. E, por suposto, permitirlle ao sector, como ben dicía Ernesto, a través dos consellos consultivos e de outras ferramentas, participar nas decisións. Eso eu creo que debemos aproveitalo, e se non estamos aproveitando, pois estamos pegando directamente un tiro nun pé. E mentras o sector pesqueiro estaba inactivo? Non, eu creo que aí é onde quero explicar ao que viña, non? Ao que viña o Xaburela. Non veño a reñir, eu veño precisamente a dicir que o sector pesqueiro, de forma xeral, non está parado. Evidentemente non está parado e ten cousas moi positivas que hai que dicilo. E hai que dicilo tamén en beneficio seu e en beneficio seu tamén diante da sociedade. Como dicía Ernesto, se non se toma ninguna decisión sin ter en conta a sociedade. Estamos nun espacio público, utilizámoslo fundamentalmente os pescadores, pero non deixa de ser un espacio público, é como se nunha carretera nós temos que convivir turismos e camións,
Todo o mundo ten os seus deberes e as súas obligacións, pero compartes un espacio público, non podes andar polo carril que che dé a gana. E aquí, pois, tamén ten certa parte de razón neso. E, como además non sobran días para riñir, eu o que quería decir era que percibo, non sei se é porque desde pequeno fun percibindo tamén o cambio que fixo a pesca, sobre todo nesta comarca, percibo un cambio de orientación da pesca. E cuestións que hai 20 anos eran prácticamente tabú, hoxe son argumentos propios do sector. E iso eu creo que tamén é positivo. E iso permítenos tamén facer o traballo, ben entendido, no bon término, sin ser imputado como peyorativo, de lobby. Hai pouco tamén íbamos a Bruselas a presentar unha fundación, a mesma Fundación FREMS, donde a xefa de Ernesto, pois aquelo de que estuveran xuntos científicos, políticos e sector, pois obviamente lle parece ben, porque sabes que a voz que vas a levar ali é a voz da pesca nas súas tres dimensións, e iso é positivo, E onde se toman decisións do propio sector, surdidas do propio sector, para beneficiar ao propio sector? Entre eles. Nesto non digo nada novo, como medidas sociales, ou que eu interpreto como sociales, que tamén teñen outros componentes, é dicir, non hai nada puramente social, non hai nada puramente económico, non hai nada puramente ambiental, porque, como víamos, todo ten implicacións. Unha área marítima protegida afecta ya moitas cousas. E nesas implicacións que vexo, eu recordo principios dos 90, como medida social, había unha restricción, non unha restricción autoimposta polos propios palangreiros de traballar con 100 aparellos no cantil con 120 na playa, se non recordo mal. E iso que permitía? Permitía mellorar tamén, en certo modo, a calidade de vida que tiñas a bordo. Que non che pasara como aquel patrón que lle preguntou a outro: durme moita a túa xente? Si, 5 ou 6. E dice: carallo, 5 ou 6 horas, ainda non está mal. E dice: non, de 5 a 6. Cambiou. Evidentemente cambiou, e aquelo que se foi un tanto ao traste por circunstancias segueu pervivindo no sector. Cando íbamos non chegábamos ás cantidades que se arreaban antes nin de tolos, vamos. Non estábamos nesa, pero casi, pero tampouco chegábamos ás de antes. E iso supón un avance que se quedou. Non quedou ao 100%, pero quedou ao 80%. Quedamos, avanzamos. E iso, evidentemente, a hora de descansar, tamén ten unha implicación económica, gastabas menos carnada, gastabas menos gasoil, ten unha implicación económica. E perdimos? Non. Non, perdeuse. Eu creo que non. Evidentemente o sector seguiu para diante. E outra, que ademais conoce ben Ernesto, porque daquela era director xeral de marisqueo, que era cando se dispuxo o descanso semanal para a flota de litoral. Eu recordo ver as imágenes na TVG do helicóptero en vuelo rasante por encima dos arrastreros. E dicía yo outro día a López Veiga: si hoxe en día ves aquí, te sentas e dices que queres quitar o descanso dominical, tes os mismos tiros que podías ter daquela. É así. Daquela tuvémolo dun sentido e agora témolo doutro. Avanzamos? Evidentemente sí. Eu creo que hasta ahora vamos nesa liña. Económicas. Pois temos unha cuestión puramente económica porque lle afecta fundamentalmente como norma de xestión de mercado, interpretando as capturas tamén como método de xestión de mercado. Os topes de captura e descarga de xurelo no arrastre, 4.500 kilos, feitos, ademais, a través dunha norma como ten que ser, a través das OPPs e cun modelo de imposición pautado e reglado. Non podemos facelo como se pretende agora por parte de algúns, facelo así, restringimos isto, poñemos así, subimos o precio é mínimo, claro, vai vir o Tribunal da Competencia e vai dicir, si, usted pase por caixa, como lles pasou a algún outro sector, cando tamén intentaron impoñer por esa vía brava, cando tes a vía legal perfectamente reglada e perfectamente coñecida, para facer certas cousas,
como esta. E daqueles polvos, estes lodos, 3 millóns de euros de sanción a produtores e conserveros. É o resultado, ás veces, de coller o camiño equivocado. Podemos chegar antes, pero igual deixamos o fundo nas pedras. Entonces, tamén o temos que ver. E despois, os proxectos de venda conxunta e integración comercial. Evidentemente, hoxe estamos en Burela, temos en frente a APSA, hai xente de Celeiro, temos a Porto de Celeiro, hai xente da Coruña, temos a Lonja da Coruña, que ademais son paradigmas porque integraron toda a cadea nun modelo de xestión. E eu creo que, hasta o da hora, con rendimientos positivos para todos, para o que vende, para o que compra. Entón, eu creo que cando temos os criterios positivos e temos os pasos ben dados, sigamos por eles. E vamos ás normas, digamos, ambientais de mellora tamén, que formula o propio sector. Antes dicía Chema que non hai de mellor que o propio sector para garantir o bo estado dos recursos, porque nai de mellor que eles están interesados en que o recurso perviva para eles poder seguir desenvolvendo a súa actividade, evidentemente. Que pasa? Que eu sempre son partidario de mellorar. E dice, se tes un 8, a ver se pode sacar un 10. Como pode sacar o 10? Evidentemente, dicía López Veiga sempre que quen máis sabe de facer barcos non é o que solda as chapas. Se tu a eso lle sumas un ingeniero que sepa ben o que está facendo e un armador que che esteña dicindo que pode ser o mellor, cal pode ser o mellor diseño para realizar a función que ten que realizar o barco, estás mellorando. Pois neste caso igual. E neste caso o sector tamén se pon dese lado de mellorar. E digo porque, cando me refiero á veda que se impón na zona de Prior, o outro día tamén nesa reunión de FREMS, e non estou vendendo o produto, pero foi produtiva, por iso me quedou moi interiorizado, máis que nada porque eu creo que salín dali convencido de constatar o que eu xa pensaba, co cual, cando te autoconvences, quedas dun relajado que dices tú, son un fenómeno. Evidentemente, despois xa me autoconvenzo polo camiño que non. Pero, nese caso, falábamos da veda de Prior e dicíamos, cuidado, o que naquel momento puido estar ben, evidentemente cambia. Cambia porque ese patrón de comportamento da especie, unha vez vedado, tamén varía no tempo. E as circunstancias iniciales xa non son as que temos agora. Entón, ao mellor temos que amoldar ben esa veda. E o propio sector é quen propón esa modificación e temos que axustala ao mellor patrón de pesca para evitar especies ovadas, para evitar juveniles, para evitar as épocas de mal tempo. Se podemos conxugar todo, mellor que mellor. E nese espírito se estaba. E cando falo da veda de Porcupín, é unha teima que sempre que vamos ali, e miro para Severino e para Edelmiro, sempre que vamos, cando se propón a veda, nós sempre decimos, e un poquito máis, lo que se propone e un poquito máis. E para unha vez que estamos de acordo en que ten que ser un poquito máis, hai outros países que nos dicen, no, está ben como está, Pero nós tamén somos proactivos. E eu creo que eso a Comisión Europea tamén o valora. Que España seña proactiva á hora de cambiar ese sistema de traballo. E buscando, falando e retomando o que antes decía, en conxunto, en varias reunións con patróns, tanto de artes fixas como de arrastre, se nos comentaba que había veces que buscando, pois evidentemente, cando largas, venche o que che ven. E ás veces que encontran, dice, cando se encontra especies ovadas no aparello, cambias de zona. Ese pensamento, esa concepción, esa sensibilización, hai anos non era tan arraigada. Hoxe sí. Haberá casos como en todo, como en botica, hai casos para todo. Pero evidentemente sí que se está avanzando nesa conciencia. E cando esa conciencia positiva e surge do sector, pois habrá que resaltala. Tamén hai que dicilo. E digo, porque ese cambio de mentalidade, cando se falaba aquí, falaba Francisco, pois deso da carioca e outros inmaduros, o que hai 25 anos era norma usual, hoxe é prácticamente excepcional. E xa o propio sector,
E os profesionales, e sabedelo ben, téñeno como un anatema e dicen, mira, por aquí non pases, porque por aí non, eso non, se o erradicamos ou non volvamos atrás. Pois esas cuestións tamén hai que diciles. E aquí sí que me teño que deter. Evidentemente, porque estamos no epicentro dunha batalla que evidentemente eu creo que sempre considerei que non se poden conseguir as cousas polas vías que se deben ou que se aplican, pero que naquel momento, como todo, decía Ortega y Gasset que uno es uno e sus circunstancias, naquel momento as circunstancias foron as que foron. E como dicía outro diputado galego alá polos anos 80, cando se debatía a moción de censura ao amigo Fernández Albor, decía el, aquí non podemos negar que pasou, porque aquí pasou o que pasou. E pasou. Pero evidentemente foi para ben, sí. Evidentemente tiñamos unha teima que era erradicar as volantas de deriva para a pesca de bonito e consegueuse. Diredesme vosotros, vale, quitamos as volantas e viñan os pelágicos. Todos os días tienen su que hacer. E non sempre os cambios temos que entendelos como definitivos, porque tamén iríamos mal. O que se durme nos laureles tamén, camarón que se duerme se lo lleva la corriente. E digo sempre que nós, igual que cando falamos do tren de bolos, evidentemente que foi unha cuestión interna, hoxe, pois estou seguro que se plantea, se volvemos a aquel sistema ou emplear aquel aparello, pois ni frío ni calor. Ni sí ni no, sino todo o contrario. Tampouco se ve como a solución de todos os problemas. Entonces, algo avanzamos. Que é o único que pedimos? Igualdade, evidentemente. Temos que ter unha norma de igualdade. Se hoxe decimos, eliminamos as volantas de gran sol, o mesmo, ni frío ni calor, pero para todos igual. E iso, eu creo que simplemente reclamando igualdade xa é importante. E aí vaime dicir, Nacho, sempre o da estabilidade relativa, que é unha batalla que temos sempre os dous, e evidentemente tamén debemos estar nesa liña, avanzar hacia esa igualdade. Seña co método que seña, desde logo, nós, por orden e mandato do Consello Galego de Pesca, temos un mandato como comunidade autónoma, e aquí está o secretario xeral do mar, que o coñece ben e é unha asunción propia de toda a Consellería. Agora ben, tamén tes outras ferramentas que ben explicaba Ernesto, que tamén están aí. E tamén as debemos empregar. E conxuntas, porque lle afectan a todas as circunstancias ambientais, sociais e económicas, evidentemente, e volvemos a vista atrás. O sistema de esforzo pesqueiro que había en Gran Sol nos anos 80 e 90. Cando unlle dispoñían os días que tiña de marea, ou que tiña para traballar, estaba regulando os mercados, porque sabía que barcos tiña de venta, estaba regulando os descansos, porque sabía que días iba a estar parado, e estaba regulando, sobre todo, a pesca. E cando un chegaba ao mar sabía que barcos tiña diante e cando se tiñan que ir, ou se deberían ir. Entón, sistema conxunto, beneficiaba de beneficios sociais, ambientais e evidentemente tamén comerciais ou económicos. E nesa liña eu creo que estuvemos tamén nese ditamen do Consello Galego de Pesca. Evidentemente hai outros países que por aquí non pasan e é unha cuestión que se queda no tinteiro pero que non esquecemos para nada. E outra norma proactiva do sector está, cando comentábamos, a necesidade de tamén organizar a actividade pesqueira e conxugala en términos comerciales e tamén sociales. Falábamos nesas reunións con patrós de artes fixas e arrastre e falábamoslo tamén ca Frems, e eu creo que a naide se lle escapa que sería positivo, ou polo menos esa é a miña interpretación, sometida, como diría, a superior criterio en dereito, de que é bon organizar esa actividade no caladero. Temos un esforzo pesqueiro, regulémolo, regulemos tamén as ventas, regulemos que días vamos a vender, regulemos cando vai a parar cada un, é dicir, que non se nos quede desabastecido o mercado, nin que nos juntemos todos no mar. E eu creo que ese paso que propón o sector, que a Xunta
como ben decía Torcuato, traballando en común, recolle e impulsa, pois eu creo que é positivo. E eu creo que, visto o visto, e visto o sistema de cotas que temos tamén, e a necesidade de organizar a actividade, pois eu creo que pode ser positivo. E nesa línea, pois, estamos a traballar. E aquí falaba doutra situación. Os topes diarios de cabala da flota de artes menores e artes fixas. Digo isto porque, se isto se cumple, e ainda sabendo que forma parte dunha cuota común, se isto se cumple, é tamén unha norma de regulación social, por canto pode regular mellor os descansos e o esforzo e o traballo que ten cada un, pode regular mellor os mercados, que non che pase como cando se nos acumulan 800 toneladas de cabala nalgún porto do Cantábrico e hai que retiralas utilizando os mecanismos de almacenamento, manda truco. E tamén regulamos, evidentemente, a especie en términos ambientales. E dicía hoy ben Sebastián que esas normas conxuntas deben ser traballadas entre todos, e nesa línea tamén estamos. E que beneficios trae? Aquí sometido a valoración particular de todos e cada un dos presentes, incluídos quen lles fala. Para min ten unha idea fundamental, e é que cambiou a idea e hai que pretender cambiar a idea que do sector pesqueiro ten a sociedade. E eu creo que é fundamental dicilo, o que dicía Ernesto, como un criterio, ao meu parecer, de que a sociedade ten outra percepción da pesca. E, evidentemente, ás veces non coincide ca que temos desde este lado do río. E ás veces táchasenos esquilmadores, e evidentemente eu creo que non o somos, porque visto como reaccionan os stocks nos que pesca a flota española e gallega en particular, non o somos. Non somos desorganizados, porque eu creo, desde logo, desde o meu punto de vista, cada vez que a administración se reúne con organizacións, pois evidentemente saben o que queren e traen as ideas organizadas, normalmente. E isto non é un sector subvencionado. É un sector que lle aporta á sociedade en términos económicos e sociales moito máis do que recibe. Home, tamén, se non fora así, habría que repensalo, teríamos que facer un examen de conciencia todos, porque, vamos, a auditoría moral quedaríamos bastante mal parados. Pero, bueno, non é o caso. Apórtalle moito máis, e eu creo que estamos nun sitio onde podemos dicir alto e claro con mayúsculas. A pesca aportoulle a Burela moito, moito, moito. Non o dicimos unha cuestión, dicías aquí nesta mesa na inauguración. Naide pensa, dicía o Antón, naide pensa hoxe se se paraliza a pesca na Mariña, que pasaría? Pois evidentemente, home, eu casi quero deixalo para argumento dunha película e non da realidade, porque va a temblar. E evidentemente non somos uns nini. Aquí hai moita proactividade, aquí hai moito traballo e hai moitas cuestións que se debaten e se debaten e se debaten. Que é o importante de debatir? O importante dun bon debate é que non agota os contendientes, sino que agota o tema. E neste caso é o que temos que facer, sacar conclusións e traballalo. E desde logo, cal é a vía na que temos que chegar? En que a pesca é unha actividade económica cunha forte implicación social que quere soster o medio mariño como fonte de futuro. Creo que suscribimos todos, sin matices, se queredes metemos algunha emenda, pero creo que poderíamos suscribirla todos perfectamente. Que son? Son empresas. Algún escapa, non, isto non é unha empresa. Mire, desde o momento que ten un balance de cuentas debe haber, isto, se non é unha empresa, pareceselle moito. E desde logo, nun mercado no que hai liberdade de movimentos como o mercado europeo, volvemos ao mesmo. Se é común, que seña común para todo, non para unhas cousas e para outras non, somos empresas. Cando decíamos que necesitamos, evidentemente, esa igualdade. Con eso, xa casi
tamén sin caer no outro extremo que sempre din, que cando alguén pide que o outro condicións iguales para os outros, acaba pedindo que discriminen ao máis capacitado. Cheguemos a un punto de equilibrio, polo menos. E que demostra isto? Madurez do sector, evidentemente. A capacidade organizativa de hai 30 anos non é a que hai agora. A capacidade de organización empresarial que había hai 30 anos non é a que hai agora. E eu creo que iso implica que houve un avance. E aos meus ollos é positivo, sin duda. E como se articula esa capacidade de madurez para traballar con científicos de administración e sector? A través da cogobernanza. Temos representantes de primeiro nivel, digo hoy sempre. Eu creo que os representantes da pesca galega, empecemos por un lado ou polo outro, son de primeiro nivel. Podemos estar de acordo nos seus argumentos ou non, pero na súa capacidade, vamos, dudar é perder o tempo, creo. E sempre nos queixamos, o propio sector sempre se queixa que evidentemente o mundo vai cambiando, introdúcese novas normas, e ao final temos moitos máis condicionantes e moitas máis necesidades que a propia preocupación de pescar. E evidentemente, pero para iso hai xestores das organizacións, das cofradías e de outras entidades asociativas que fan ese traballo e que o fan ben. Por zapatera tus zapatos, evidentemente. E por que digo a importancia desa cogobernanza? Porque normalmente deixa unhas normas e unhas disposicións moito máis acaídas, moito máis aplicables e, sobre todo, máis intelixibles. Porque nesto volvo a retomar as palabras de algún político, neste caso tamén de l'UBB, cando dicía, eu digo xo así e tu pon un abogado. E evidentemente, poñámolo en idioma de abogado, pero poñámolo intelixible. E eu creo que iso consíguese traballando co sector. E aquí hai dúas personas, neste caso Pablo Fernández Asensio e Basilio, que estaba mirando para el, que tuveron, non os dous solos, con máis xente, 50 reunións para cuadrar un decreto de artes e aparellos. Pois se fan falta 50 reunións, nos reunimos 50 veces. Si con 50 reunións de 50 tardes evitamos ter que estar 150 tardes pensando como solucionar os problemas, nos reunimos as 50 tardes. E xa hai que facemos como aquel político, Sebas tapa os oídos, aquel político argentino que dicía que iba a traballar as 24 horas do día se facía falta de noite. Pois se fai falta tamén de noite. Entonces, eu creo que esa é a liña que podemos facer para evitar gobernar desde os despachos. E iso tamén é positivo. E que debemos facer? E aquí os deberes. Non é reñir, é poñer deberes a todo o mundo, empezando por un mismo. Primeiro, cambiar a tesis de acción da administración, reacción do sector. A administración pon unha norma, nosotros aplicamos. Como dicía Ernesto, facémolo polas boas, volvela a facer polas boas, non entras como a candera cativo. Vai buscar o pan, se non vas buscar o pan, a segunda vez vai buscar o pan, e ibas buscar o pan. Así de claro. Entonces, poñámonos de acordo para que para ir a buscar o pan nos leve o menos esforzo posible e seña da mellor maneira para todos posible. E eu creo que se está conseguindo moitos términos, co cual apliquémolo. Outra cuestión, cambiar a tesis da negatividade do sector. E aquí deteño, porque tema complicado, escabroso, difícil, doloroso e preocupante. Digo isto porque eu creo que ningún dos que está aquí sentado ou sentada está en contra do control. Ningún ou ninguna, naide. Estamos todos de acordo. Pepe, vou explicar o porqué. Porque volvemos, si debemos organizar ese control, debe da administración, sí, apliquémonos, para que non seña lesivo nin perxudiquemos o normal funcionamento do sector. Bien, neso tamén creo que estamos todos de acordo. Levámoslo debatido moitas veces e falado moitas veces e creo que estamos todos de acordo. Que pasa? E retomo os términos ciclistas que dicía Antón e Chema. Que non vai a ser que por non pasar o control antidoping veña a Unión Ciclista Internacional
véxase Comisión Europea, que fai o seu traballo, e nos meta un rejonazo, véxase as dúas sancións da Xarda, e perdamos 10.000 toneladas todos os anos. E despois, que ben vivíamos sin normas, pero o leñazo só o levamos. Controlémonos un pouquiño, apliquémonos, señamos sensatos na aplicación e na formación das normas, e apliquémolas con sentidiño, sentido común. Xa sei que non é o menos común dos sentidos, pero busquémolo, sentidiño. Intentemos chegar a ese nivel, porque senón é jodido, Entonces, busquemos ese punto de equilibrio, porque senón podemos chegar a situacións dolorosas. E ás veces é o mesmo modelo, dice, se tú non tratas de leválo polo bo camiño, ao final, sí, vamos en popa sempre, que cómodo é, vamos maravillosamente, pero nunca chegamos a ningún lado. E aquí tratas de chegar a algún lado. E, sobre todo, eu formulo unha cuestión. Cambiar a tesis de inferioridade do criterio do sector. E nesto, como eu non levo moito tempo en todo isto, pero como levo 35 anos, de 35 anos metido nunha familia que se dedicou toda a vida a isto, sí que vexo, me permiteu ter moito contacto co sector, vexo dúas situacións. Unha, eu opino, pero todo o que digo eu non teño razón, porque eu desto sei pouco, aínda facendo o ben, co cual, dice, se o estás facendo ben, por que non exportamos o modelo? E eu só sei todo. Entón, se xo sabemos todo, entón é a mellor situación para deducir que xa non sabemos nada. Se xo sabemos todo, facemos como aquel filósofo griego, só sé que non sei nada. E, efectivamente, todos temos que aprender de todos. Todos temos que aprender de todos. Administración de sector, sector de administración. Porque volvemos ao mismo. Si todos temos que remar, poñámonos de acordo a ver como rema cada un. Pero poñámonos de acordo. E eu creo que neso podemos coincidir. Bueno, e o último, poñía aquí... O meu agradecemento, pero isto non é agradecemento, é para demostrar que Pepe ten ben pintada a patente. E entonces, que espero que fora productivo. E sobre todo que nos cale esa mensaxe de que nin somos tan malos, nin somos os peores, nin os peores tratados, porque sempre parece que na casa do veciño se come mellor e se traballa menos. E cando un vai para a casa do veciño, ai amigo, te aí el problema. E cando andamos por aí adiante, despois dámonos conta que aquilo é bastante máis complicado. É facer unha concentración parcelaria pouco máis que en 2 días. E eu só poño un exemplo. Ás veces parecenos que sempre isto, como cando vente para Alemania Pepe, el extranjero se está maravillosamente, bueno, deixémolo estar. E solo faigo unha reflexión. Ás veces parece que sempre somos os peor tratados, pero eu facería unha pregunta a Ernesto, e é, se algunha vez, porque eu só estuve en 3 consellos de ministros nos que se deciden taxi cuotas, e ao mellor a miña visión é sesgada ou corta, pero el que leva moitos anos, sin ser tan vello, debe empezar moi novo, pregúntolle se conoce algún Estado membro que salira contento dese reparto. Pregúntolle. Eu creo que non teño nada máis que decir, porque cando vamos por aí adiante, en todos os sitios se cocen fabas.